vou dar paso xa aos amigos Carlos e Baiuca para presentalos moi rapidamente e que comece a conversa. A ver, un momentiño, estou añadindo pouco a pouco. Moi boas. Que tal, Espera que vos Borja? coloque aquí. Hola, Alex. Hola, ¿qué tal? Carlos Borja. ¿Qué tal? Aí. Boas, que tal? Nada, estaba explicando moi rapidamente como vai estar estruturada a conversa de hoxe. Xa lles comentaba que agora, vamos a falar brevemente, vades a falar, mellor dito, dese tema solsticio que acabades de sacar, que é un tema impresionante. A Carlos xa o coñecedes, gaiteiro galego, posiblemente o noso músico máis internacional, e Baiuca, tamén un referente da música galega na actualidade e que, ademais, eu si quería comentar que cando vin esta colaboración, a min chamoume a atención porque tedes un nexo en común que non é a música, si a música tradicional, pero a min o que me chamou a atención é que os dous, Carlos foi e segue sendo, e Baiuca está sendo agora, capaces de levar a nosa música máis alá de Galicia. Estades sendo capaces de levar a nosa música fora das fronteiras, a coñecer a nivel internacional, mostrar a nivel internacional a nosa riqueza. Eu creo que tedes ese nexo en común aí, que estades sendo capaces de conseguir iso e nada máis. Tampouco me quero enrollar, o momento é voso, vades a falar eso de solsticio, como se xestou este tema, como foi esa colaboración. Nada, xente dicirlle que pode ir deixando preguntas polo chat, eu irei meténdoas, e nada máis, douvos paso e o tempo é voso. Que maravilla, Borja. Moitísimas gracias por esta oportunidade. Ademais, vai a ser unha experiencia, eu creo que inesquecible, con Alex Baiuca e con todos os expertos e expertas que van colaborar nesta noite. Isto, ademais, é un soño, facer esta conversa con tan multidisciplinar, con especialistas, antropólogos, arqueólogos, unha musicóloga maravillosa. Pues decir nada, en dúas palabras, pola miña parte estou realmente encantado desta colaboración. A verdade é que todo isto xurdiu un pouco porque, escoitei falar de Baiuca hai pouco tempo, a verdade é que hai pouco tempo. Descubrín a súa música, pareceume impresionante todo o que está a facer. Entón, pues como Alex xa vos contará, pues todo isto foi un proceso moi natural. Invitei no orixinalmente a participar nos 25 anos de A Irmandade das Estrelas, un disco no que invitamos a novos valores, a esa xente consagrada, ¿no? Como o propio Baiuca ou como Rosalén ou como Glenn Hansard ou moitos galegos e galegas tan xugueiras. Pero o caso é que esta peza con Baiuca finalmente non formou parte de A Irmandade das Estrelas, 25 anos. Cecais unha peza moi electrónica, puramente gaita electrónica. Eu creo que foi unha boa decisión, porque así saiu como single. E a verdade é que estou realmente encantado. Xa vos explicaremos o proceso compositivo de todo isto. Creo que Alex actuou dun xeito genial, realmente, cun xeito de traballar moi novidoso, o que chamamos, de algún xeito, música molecular, pero que, no fondo, é un proceso creativo que leva aí en Galicia e na tradición dende hai milleiros de anos. Pois eu estou encantadísimo está sendo unha semana que para min seguramente sexa inesquecible, poder compartir con Carlos todos estes días previos ao lanzamento, este día tan especial de hoxe, porque a verdade é que cando un pode traballar cos seus referentes é algo maravilloso. Eu levo falando de Carlos nas entrevistas que me fan de prácticamente o comezo, porque é difícil que cando estás comezando non che fa unha pregunta de cales son as túas inspiracións, os teus referentes, e obviamente Carlos sempre está aí cando falamos de Galicia, non? Entón, cando el me chamou, para min foi un sí moi sinxero de dar, non? A verdade é que estou totalmente de acordo co que di el. Poder sacar este tema como un sinxelo
é maravilloso porque hoxe en día non tes esa presión de facer un disco que todo teña que ser conceptual, senón que podes ir sacando pezas soltas que igual non encaixan con nada do que fixeches antes ou do que seguirás facendo, pero que a xente pode disfrutar e non quedan nun caixón se gardan, non? Entón, bueno, despois do gran pasado, que entre timings de xiras, de cadrar ben o que queríamos facer, quedou aí esas gañas de sacar este tema, eu quería que salira, non? Entón, ademais é un momento perfecto do ano para que saia. Todo o que se falará esta noite aquí ten moita relación de que ademais podamos sacalo neste mes. Desglosádenos un pouquiño aí este tema, xa, ídenos aí as entrañas de Solsticio, porque ten aí sons que podemos recoñecer, non, de Alboradas outros sitios, explicádenos un pouquiño como se construiu. Fixadevos, isto é unha peza que no fondo é o resumen de moitas capas que viñan pois dende gaiteiros ancestrais de toda esa área tan interesante, ¿no? Que é tras os montes, o todo o norte de Portugal, esas verdadeiras highlands, ¿no? Que existen aí en Portugal, que ademais conectan pois con Galicia, con Sanabria, con Zamora, con zonas profundas dunha música tradicional interesantísima. Entón, bueno, pois eu estive durante anos facendo escolla das mellores xogadas dos gaiteiros de tras os montes, desa área, e de aí pois compuxen unha nova alborada, pois como eles facían, e como facía Ricardo Portela, non? Que collía pois melodías dos gaiteiros de Pontevedra do século XIX, os que ele escoitara de pequeniño, e con eses fragmentos, esas moléculas, Ricardo Portela nos anos 50, pois fixo Aires de Pontevedra, pois dándolle unha nova estética para o gusto do momento. Entón, cando eu rematei ese traballo, gravei esa gaita, pois contactei con Baiuca, pasei a Alborada, xa coa gaita gravada, entón Baiuca procedeu novamente a diseccionar. Entón, el escolleu unhas moléculas diferentes, fixo unha orde diferente e fixo unha nova composición, ¿no? Así é a música tradicional, e que é algo fantástico, algo que podería parecer de inteligencia artificial, verdad? De traballar dese xeito, pero no fondo é como traballa a memoria dos gaiteiros dun xeito moi selectivo. Entón, realmente estou encantado, porque formalmente foi un proceso interesantísimo e, ademais, creo que sigue a ser unha alborada e sigue a percibirse ese trance tan ancestral e tan moderno das músicas electrónicas. Non sei que pensas, Álex. Pois sí, de feito, de mensaxes que me foron chegando hoxe, moita xente mencionaba ese trance, non? Que che leva a escoitar a canción, non? Xusto esa forma tamén de entender a música que eu teño, non? De ese momento, recordo de estar traballando ca gaita de Carlos e de estar buscando esos fragmentos que me casaban con esa idea de trance, de hipnotismo, de estar tamén bailando dentro do ritmo de toda a canción, ¿no? E con isto que di Carlos tamén de Ricardo Portela, das alboradas, pois quen sabe se algún día tamén esta alborada queda no recordo colectivo, non? Hoxe, por exemplo, fai un rato, digo isto porque fai un rato xa había un gaiteiro que admiro moito, como é Cristian Silva, facendo, tocando nun vídeo de Instagram a nosa alborada. Entón é maravilloso tamén ver como ahora aparecen gaiteiros que a toquen, non? É realmente algo fascinante. Fixadevos que, ademais, creo que somos uns grandes afortunados, non? Uns grandes afortunados, primeiro, porque temos unha música tradicional increíble que, bueno, pensade que nestes días, non, que se fala tanto da lingua, por exemplo, non? O caso de Galicia é un caso extraordinario, porque a lingua está forte e a música tradicional está forte. Hai casos como o mellor Gales, onde a lingua celta está forte, pero a música tradicional prácticamente desapareceu. Xa son revivals, xa non unha música tradicional. Cortouse a cadea da tradición. Outros países como Irlanda, que a música tradicional é moi forte, pero en cambio a lingua pois está prácticamente casi non se fala. Entón, o caso de Galicia é maravilloso, porque temos moitos valores, moitos tesouros na nosa cultura. E a música galega, ademais, permítenos
todas esos contactos atlánticos, non? É curioso que esta alborada, pois xa veremos despois, cos musicólogos, está nun sistema dórico, a escala dórica, que curiosamente é o mesmo tipo de escala que a meirande parte das cantigas de Santa María, do rei Alfonso X Sabio, esas cantigas medievais, e que curiosamente é unha escala moi utilizada, verdade, en músicas como trap, hai unha canción de Bad Bunny super coñecida, Sensualidad de Bad Bunny, que está tamén en modo dórico. Hai os teclados, igual que a gaita de solsticios. Galicia ofrécenos unhas posibilidades maravillosas. E, ademais, a mí encántame que vexo que Baiuca ten moita sensibilidade hacia todo o tema das máscaras, o entroido, toda esa parte pagana, verdade, antiga, e que realmente non temos que irnos moi lonxe a topar a cousas diferentes e sorprendentes. Témolas aquí mesmo. O sea, saímos da cidade, apenas media hora, estás nun mundo paralelo onde a Idade Media sigue viva, que, como veremos despois os arqueólogos contaránnos que o caso de Galicia é fascinante. O sea, aquí temos moitas capas, o que chaman eles unha longue durée. Entón, para mí, esta peza Solsticio, estou encantado. Ademais, estou encantado de non ter que traballar con músicos de Inglaterra ou de París, como facíamos sempre, non? Durante tantos anos, pois eu tiña que chamar a produtores ingleses. Aquí estivemos co Afrokel Sound System, pois no ano 99, gravando en Os Amores Libres a peza do Castro da Moura, unha peza de 14 minutos, os produtores ingleses ali gravando, a xente os nosos paisanos, e depois facendo loops. Pero claro, todo eso eran procesos complicadísimos. Estuvimos durante un ano, ou con Héctor Zazú, que vivía en París. Agora témolo en Galicia, o temos aquí con nós, Baiuca. O sea, é unha grande sorte de ter ese talento xa vivo aquí. Bueno, gracias a ti, Carlos, porque a verdade é que o Castro da Moura para mí foi unha inspiración total, non? E como falas tamén de todas esas voces que aparecen recollidas nesa peza, que para mí é unha das pezas que todo o mundo debería coñecer e debería escoitar da historia da música galega. De algún xeito eu tamén conecto con todo ese universo de voces de señoras, de señores, como neste caso que a min gustame ir recopilando samples, grabacións que vou atopando pola rede ou que vou conseguindo para en algún momento introducir nas miñas cancións, non? E cando eu estaba montando esta alborada ca túa gaita apareceu esta voz de Paulino Pereira Joao, de un portugués da zona norte, que realmente tarareaba unha alborada moi similar a esta que ti tocabas, que ademais estaba cantada na mesma tonalidade que a túa gaita. Entón foi tamén un agasallo poder introducir este sample dentro de Solsticio. A verdade é que é fascinante, Alex, como fuches capaz de meter esa voz, parece un sample dun indio Sioux, pero non, é dun pastor de aquí ao lado, do norte de Portugal, que efectivamente un pastor gaiteiro, o que os escoceses chaman casi a mouth music, ¿no? Cancións que tratan de imitar a gaita, unha interpretación magistral a dese pastor. Encántame, ademais, Alex, a capacidade que tiveches para facer unha nova estructura, non? Estas alboradas eran pezas un pouco intuitivas, non? O sea, eu teño aquí a partitura da alborada de Tras os Montes, esta alborada tal cual te enviei a grabación, e despois paseina precisamente para preparar unha sorpresa que temos Alex máis eu para este vindeiro venres, non? Na Sala Pelícano. Na Sala Pelícano vou a estar tocando a próxima semana na Coruña. Pareceunos que era o día tamén perfecto para poder estrear este solsticio en directo, así que para min vai a ser tamén unha noite moi especial poder compartir escenario con Carlos, non? Ahora tamén a raíz do que falabas antes das máscaras, outro agasallo foi traballar con Carlos Ximénez, que é un fotógrafo que se dedica a ir a lugares onde hai entroidos, non só en Galicia ou en Portugal, por toda a península, tamén por lugares de Europa, Rumanía, outras zonas europeas nas que tamén converxen
antroidos e vestimentas similares ás que temos, non? E para min sempre foi un potencial que temos aí que había que ter máis presente, non? Xa empregamos as máscaras de Xinzo na portada de Solporn, as pantallas, e a verdad que me apetecía un montón voltar a ese universo. Neste caso era outro dos elementos que encaixaba a percepción en Solsticio. A verdad que foron aparecendo cousas que un acaba dicindo, ostra, que todo é perfecto, non? No universo que conseguimos crear ao redor desta canción. Eu creo que a peza vai ter moito recorrido, porque ademais, como é música instrumental, non é fácil, é moi difícil facer pezas instrumentais, de verdad, que se sosteñan dese xeito. Claro, cando tes voces, todo é un poquinho máis doado, pero coa música instrumental e con unha gaita, realmente é difícil conseguir un son bonito, que viaxe ben. Eu creo que esta Alborada ten algo realmente universal. Eu creo que pode chegar moi lonxe. Comentan por aquí que a canción que lle sona entre ancestral e medieval. Claro, é que efectivamente ten ese punto ancestral, porque ten ese trance, ten ese misterio, eses bordóns de gaita combinados con esa electrónica que lle engadiu Alex, máis que reforza ese sentido de trance, ese sentido hipnótico, e despois medieval, porque efectivamente o modo, a escala que manexa esa melodía, esa gaita, é un modo dórico, como acho que aproximadamente o 70% das cantigas de Alfonso X o Sabio, das cantigas medievais. É un tipo de modo, ademais, curiosamente, pois fixadevos, a canción de Tanxugueiras, en terra, pois está casi nese modo, nun modo menor, aí coa subtónica, un tono inteiro, casi como se fose dórico, casi. Esta peza está en dórico puro, como esa que dicíamos de Bad Bunny, ou como, bueno, cantidad de pezas medievais. Santa María Estrela do Día, unha peza coñecidísima de Alfonso X, está en dórico, igual que esta. Entón, por eso é normal que a xente, pois, lle poda soar a música medieval, a música celta, pero que realmente pareceme moi novidoso é o tratamento, non? De non levalo tanto polo universo pois chieftains, estes universos que eu xa teño percorrido máis, non? De moitos instrumentistas boísimos facendo variacións, moitos Charlie Parkers tocando aí paralelamente a melodía. É simplemente unha gaita e programacións xeniais que puso Alex, con algún toque, verdade, de Xurxo, de Pancho tamén, coas guitarras, coas percusións, pero pareceme que Alex ten unha capacidade máis minimalista moi importante. Eu normalmente peco do contrario, no? de meter demasiadas cousas. Eu chego moitas veces as misturas dos discos con centos de pistas. Pareceme admirable esa capacidade que tivo Alex de buscar un concepto e ir a por él. Foi un percorrido de tal vez dende a idea previa ao meu anterior disco, a Embruxo, que buscaba crear música, digamos, casi música melódica con percusións, non? Percusións super afinadas, buscando pandeiros dando notas, xogando con eso, que a veces parece que non se pode facer, non? Pero foi unha sesión que fun tendo, non? De conseguir que esos armónicos, esas notas que se intúen nas percusións consigan encher esos ocos que a veces pensamos que teñen que encherse con un montón de instrumentos e que realmente se esos tratamentos que se poden facer están ben cuidados, podemos conseguir unha melodía e percusións, non? Un gaita and drums. Sí, bueno, eso foi curiosísimo, o de Gaita and Drums. Borja, temos que contarvos unha anécdota moi graciosa. Sí. Alex sabe de que vai a historia. Cando eu estaba grabando a Irmandade das Estrelas hai 25 anos, tiña o meu mestre, a Paddy Moloney, pois un pouco controlando, non? Como bo mestre, estaba controlando aí que estaba facendo o seu alumno. El quería saber que invitados tiñamos en Irmandade. Eu calado, no, Paddy, non temos a ninguén. El está preocupadísimo, non? A ver que invitados, por onde ia a cousa. Porque, claro, eles tiñan o seu Rolling Stones, a Sinead O'Connor, estaban con Lon Blackvale. Pois eu tiña a miña Luz Casal, a Ray Cooder, bueno, estaban os Chieftains, a Dulce Pontes, pero eu calado. Entón, fixen, como din en Brasil, unha piada. Dixen a Paddy, nada, Paddy, this is just
gaita and drums, nothing else, non? E Paddy púxose vermello, gaita and drums, oh fuck, that can works. O sea, pareceulle algo absolutamente novidoso, moi arriscado, pero que podía realmente funcionar, ¿no? Púxose máis nervioso. Pero bueno, despois cando lle dixen, no, que era con moitas colaboracións, xa relaxouse de, ok, I know, el xa coñecía ese camiño, ¿no? Pero de gaita and drums, el sabía que era algo realmente novedoso e que, oye, tardei 25 anos en realizar. O primeiro gaita and drums, bueno, fixen unha alborada en Terga de Pontevedra con gaita e tambor, pero bueno, gaita con percusións electrónicas tan visibles, tan protagonistas, a primeira vez na miña vida. Recoñezo que estou moi happy. Mira, hai por aquí dúas preguntas que vos vou a ler, moi interesantes. Hai aquí un rapaz, Héctor, dende Asturias, que nos fala e que pregunta se a percusión é sintetizada ou orgánica e que samples instrumentos leva a base do tema. Pois aí hai unha mestura de percusións gravadas por Xurxo. Digamos que toda esa parte orgánica é obra de Xurxo, que pasa polas miñas mans de igual forma que pasan a gaita de Carlos, e que se mesturan con sons electrónicos que normalmente eu sempre traballo con sons analóxicos, con caixas de ritmos que teño. Agora mesmo non sei que caixa usei exactamente, pero seguro que empreguei unha ADX que me gusta moito empregar esa caixa. E como digo, non solo usar sons digitais nin bancos de sons con samples que atopas na rede, sino que me gusta coller os meus propios sons, gravalos e que teñan tamén ese toque meu, non? A veces a electrónica, cando unha crea dentro das máquinas, é moito máis agradable e non é tan fría como eses sons máis digitais que se poden facer cun programa, non? Para min os programas, os DAW, son unha ferramenta indispensable na que podes facer un montón de cousas, podes facer isto que fixemos de coller a gaita, de cortala, de facer loops, pero non son ferramentas nas que me guste traballar buscando, o sea, empregando sons que veñen neses programas, non? Que ao final son os sons que emprega todo o mundo e que, como digo, resultan moito máis fríos. Tamén vou ler algunha preguntiña máis. Bueno, din por aquí un soa que é a música que lle sona as músicas do norte de África, e que tamén preguntan por aquí que, Carlos, como definirías unha alborada? Que é unha alborada? Creo que o mellor será esperar uns minutos a que entren os nosos especialistas de gaitas históricas, porque entre todos imos tentar un pouco definir. Eu creo que paga a pena esperar uns minutos. Despois, o tema africano, bueno, pues moi gracioso, non? Porque eu lembro unha vez, hai uns cantos anos, era o ano 89, eu tiña 18 anos, tocar en Bretaña nun festival Cornemuse de l'Europe, un festival de gaitas de toda Europa. Estábamos ali gaiteiros de todas partes, bueno, todo tipo de gaitas, ademais, e había un músico africano. Fixemos unha jam session pola noite. Claro, os gaiteiros acabaron entrando en trance, ali todo o mundo estaba en trance co africano, coas gaitas, e o africano pois cantaba cancións en nunha lingua africana, e, bueno, pois ian traducindo os franceses. Total, aquel belé, belé, tacatá, tacatá do africano acabou sendo belé, belé, carallo de plata. Ou seja, había un trance africano perfectamente comprensible polos galaicos e polos bretóns e polos europeos. Ou seja, África é a nai de moitísimas cousas. Seguramente Europa aportou pois a enxeñería da armonía, bueno, en América producíronse unhas xuntanzas moi interesantes, pero a nivel percusión e ese sentido de trance, África é un mundo ademais inmenso con mil músicas diferentes. Cando pensas que coñeces toda África, nada. O sea, é un mundo tan complexo
O sea, que de algún xeito, sí, por suposto que pode lembrarnos a África negra, como a África onde tocan jaitas, como din eles, ou a músicas atlánticas, evidentemente, non? A nosa gaita é unha gaita atlántica común a países pois como Escocia, Bretaña, e todo o norte da Península Ibérica, non? Até Portugal. O sea, hai unha linguaxe común clarísima. Bueno, e tamén que similitude hai aquí nesta alborada coa alborada de Pontevedra? Porque Coa esta alborada de alborada Pontevedra, sei que ten moitísima historia. vale, eu diría tamén de apuntar esta pregunta para os seguintes convidados, que poderemos facer Venga, esas comparativas. pois sí, a xente que eso, quen está facendo as preguntas tamén que espere as seguintes partes e iremos respondendo eso porque un pouco o que comentaba antes, hai que cada parte toque uns temas diferentes e eu creo que esas preguntas van a ter mellor resposta eu creo que ahora na seguinte parte coa xente que nos vai vir agora. E bueno, non sei se queredes apuntar algo máis sobre este tema. Eu aproveitaría que temos aquí a Bayuca para que nos conte un pouco a súa perspectiva desta experiencia. Depois entraremos nesas profundidades dos arqueólogos, antropólogos, musicólogos, gaiteiros. Claro. Pero... Pues para min, como decía, aparte de ser un placer inmenso traballar con Carlos, cando traballas con alguén de outro momento musical, de outro universo, por así decirlo, diferente ao que ti respiras neste momento, é super enriquecedor, aprendes un montón de cousas e ao revés seguro que igual, non? Seguro que Carlos tamén de repente se sorprende de cousas que lle podo contar de como vivo a música, non? Entón, cando hai estas relacións xeracionais, son super enriquecedoras. Para min é unha experiencia increíble. Todo o coñecemento que ten Carlos, todas as historias que che pode contar, non? Dende o primeiro día que recordo que estábamos aí na Illa da Arousa tomando un café, un día espléndido de sol de primavera, nun escenario tan bonito como é o da illa. Aí xa notei toda esa sabiduría que Carlos aporta e realmente poder traballar con xente así é algo maravilloso. Moitas gracias, Alex, moitísimas gracias. Eu querería dicir que estou sorprendidísimo da túa sabiduría, eres un sabio mozo e, ademais, da túa capacidade de resolución. O sea, eu sempre fun de cada pequena decisión, cada pequeno elemento que introduces nunha mistura, nun arranxo, pensalo durante meses, durante anos, moitas veces, marcha adiante, marcha atrás, e ti tes unha capacidade resolutiva que realmente impactoume. E, ademais, estou encantado, porque toda a miña vida sempre os que mandaban eran os maiores, eran a xente maior que nós, non? Os meus referentes, pois, eran eso, os Chieftains, Paco de Lucía, Bob Dylan, xente maior, non? Eran eles os capos do mundo da música. E, curiosamente, con todo este cambio tecnolóxico, pois, agora eu estou encantado de aprender dos máis novos, porque vos sodes os que sabedes das novas tecnoloxías. Eu veño do mundo analóxico, criéime coas os tapes, non? As cintas analóxicas, esa masia do analóxico, pero claro, de pronto chega o digital, vivín esa época maravillosa en torno ao ano 2000, cando pois, os equipos de grabación eran maravillosos, podíamos tocar todos os músicos xuntos, ou seja, como ti ben dixeches, Alex, era outro mundo, o mundo onde todos os músicos pois tocaban xuntos, se un músico fallaba había que repetir a toma xeral todo o mundo, era máis dependendo das persoas, non? A música fluía das persoas. Agora, pois, a música pois está moitas veces na man do produtor, de outra forma diferente de cociñar, interesantísima, e por eso considero que están aprendendo moitísimo de ti e de toda esa nova xeración, ademais, e que fantástico, o sea, agora mesmo en Galicia unha potencia con cantidad de xente nova,
bueno, todo o mundo escoitou falar das tanxugueiras, non? Nestas derradeiras semanas, non? E estamos super contentos. Eu xa o dixen, cando falamos xuntos, Borja, outro día, que o meu desexo é que todo isto non quede nunha moda. Eu xa viví nos anos 90 como a gaita foi unha gran moda, a música celta unha moda a nivel mundial, pero a moda remitiu e todo aquilo pasou. E realmente non quedou nada daquele sistema. Non se crearon circuitos que seguisen vivos até o día de hoxe. Ti, Alex, por exemplo, en que tipo de sitios gostache tocar? O sea, nós, por exemplo, sempre procuramos, un pouco por educar ao público, por crear sistema de escapar dos concertos masivos, gratuitos, de festivais, onde moitas veces a xente non sabe ni a quen está vendo tocar, ou, bueno, intentar que a xente, pois, teña un certo compromiso coa música, non? E que pague unha entrada. Cal é un pouco a túa filosofía con todo isto? Ademais, nun ano como este que ano xacobeo, non? No que vai vir cantidade de xente, moitos artistas, colegas internacionais, seguramente vai haber máis músicos que público este ano. Bueno, eu a min nunca me pecho a un escenario en concreto, non? Creo que cada concerto pode ser unha experiencia diferente, pero sí que é certo que despois de novembro, de decembro, de poder facer 3 Capitol en Santiago, que foi algo increíble para min, de facer unha Riviera en Madrid, esa forza da sala é algo que me apasiona, non? Ese contacto tan directo co público, é moito máis cálido que cando estás nun festival que non tes esa cercanía, non rematas o concerto e podes sair a falar ca xente, a dedicarlle uns minutos, mentras mercan un disco, unha camiseta. Todo eso para min ten moitísimo valor, non? Pero obviamente os escenarios, o aire libre en lugares especiais tamén é algo que cada vez se coida máis, non? Tal vez, recordo, fai uns anos que para ir a un festival ibas a un parking, sempre. Solían ser nun parking, nunha esplanada, os festivais galegos foron mudando eso para irse a San Simón, para irse a unha Carballeira, a lugares con moito máis encanto, a Ribeira Sacra, non sei. Creo que agora mesmo sí que se ten moito máis en conta eso, porque a experiencia musical pódese completar con algo máis, non? Estou totalmente de acordo contigo. Creo que é importantísimo levar a música a eses lugares especiais. Dende hai uns anos, xa sabes que nos estamos a facer eses lugares máxicos en lugares moitas veces onde pues, é complicado levar a música, non? Que si un dolmen, que si un castelo, que si un parque arqueolóxico. Pero sorpréndeme moito festivais do mundo celta, por exemplo, como Lorient, o festival celta máis grande do mundo. De feito, é o festival de Francia máis grande de todo o país, de toda Francia. Ou o festival de Glasgow. Festivais celtas xa con un longo percorrido que foron capaces de modernizarse e ofrecen ese tipo de festivais como varios escenarios posibles, non? Ti tes, pois, un escenario para música electrónica, outra escea para grandes grupos, outra para grupos noveis que xente que comeza, outro para músicas pois máis acústicas ou máis clásicas, outro pois en pé, outro pois todo o mundo sentado cómodamente. En cambio aquí un pouco festival celta iguala pois festa rachada, todo o mundo de pé, buscarse a vida, non? Eu gostaríame que os nosos festivais, sobre todo os que teñen un certo, non sei, deume moita pena, por exemplo, que Vigo perdese o seu Festival Celta. O Festival Celta Vigo comenzou no 64. E, bueno, outros tantos, non? Que de pronto, pois, cambia o alcalde, pérdese a marca, non? É un mal que está aí en Galicia bastante habitual, verdad, cos festivais. Pero pareceme moi interesante o que dis, non? Efectivamente, esa modernización dos festivais, eu gostaríame moito que para a música tradicional haxa eses lugares. Precisamente, Borxa, tiñades
en Orgullo Galego xente falando, no, deste tema, que dicían, sí, Tanxugueiras está moi ben, pero bueno, elas saben ter moitos concertos. E que hai dos outros artistas galegos que aí están escomenzando e tal, hai que darlles unha oportunidade tamén, verdad? E había xente que dicía, bueno, pero tamén pode ser de outros xéneros, pero que antes en galego. A min gostaríame que a música galega teña lugares e se lle dea as oportunidades que merece. Sí, hai pouco, bueno, Efectivamente. Eu estive aquí fai pouco falando con Borxa, non? En parte falamos deste tema, non? De por que non temos esa estrutura, esa potencia que hai en outros lugares, non? E ao final é un todo, non? É que a prensa apoie aos proxectos galegos, non? Ao final ter tamén esa masa de xente que está falando de ti nas redes, que está impulsando a túa carreira, que está recomendando aos seus amigos, non sei, todo ao final fai que a música dun país medre, non? Creo que no caso das Tanxugueiras pasou un pouco eso, non? Tamén, de ver como todos fomos a unha para apoialas, non? E creo que eso é o que ten que pasar con máis artistas, non? Que non se quede só nun momento concreto no que pasa un evento, todos apoiamos eso, senón que ao final se sai un novo artista e todo o mundo fala dese artista, pois obviamente eso crece, non? E igual cos festivais e cos concertos, non? A min encántame, creo que é unha oportunidade moitas veces de que veñan artistas internacionais a visitarnos e poder escoitar a súa música aquí, porque sería ridículo decir que non, cando a min me gusta tamén que me leven a tocar a outros lugares, non? Creo que ese intercambio de proxectos é interesante, pero obviamente tamén ten que haber espazo para proxectos galegos e espazo tamén a unhas boas horas, que moitas veces o artista galego toca ás 5 da tarde, non? E a hora boa acaba tocando outro proxecto. Creo que está mudando eso. Unha crítica tamén un pouco falando de anos anteriores. Creo que sí que vai a ser un ano no que vai a haber cabezas de cartel galegos e que creo que vai a ser tamén un ano no que esa xente, todo ese público vai querer ver artistas galegos. Eu sobre o que comentades, si xusto falaba con Baiuca, falaba con Carlos tamén, falábamos da cosa que temos na nosa canle de YouTube, diversos galegos, é que, bueno, eu primeiramente este fenómeno das Tanxugueiras ten que servir para, por suposto, apoialas a elas, pero que se abra un novo espazo para a música galega, que esta onda toda sirva para que a música galega, toda a xente que está creando cultura, chegue aos colexios, chegue aos festivais, por suposto, festivais que non sean o cheo, que sean horas principais, que conten con eles. A miña cousa que comentou Carlos, que outro día, que me deixou marcado e que é así, música en galego, a música subvencionada para ver de balde unha vez o ano, senón que a xente teña a cultura de pagar unha entrada por ir ao teatro, por ir a donde sexa, a un festival a ver esa banda galega. Eu creo que iso é fundamental e eu creo que temos que aproveitar toda esta onda precisamente para iso. Necesitamos apoio mediático, necesitamos visibilizar por unha parte a todos os estilos que hai, a toda a xente que está facendo música en galego de todos os estilos, e tamén precisamos circuitos para a música tradicional, circuitos que haxa diferentes estilos mesturados. E eu creo que vos, Carlos, ven de volta e media, xa romper esas barreiras que había e levou a nosa música por todo o mundo. E ti tamén, Baiuca, estás conseguindo, e eu creo que é un dos que temos pendentes e que eu creo que se está empezando xa a construir, non? Ese novo futuro para a nosa música que se merece. Sí, a veces as barreiras tamén as poñemos nós, non? Eu podo ir a tocar a outros países porque buscamos tamén, non? Porque queremos ir, porque apostamos por eso e non esperamos que nadie nos axude. Sempre intentamos facelo dende o noso equipo e cos medios que temos, non?
Obviamente, se despois podes ter unhas estruturas que te boten unha man, obviamente é moito máis doado, non? Pero tampouco podemos pensar de que todo ten que ser diñeiro público, no sentido de se é diñeiro público o artista vai a funcionar e se non o hai non vai a funcionar, non? Pero que tamén ten que haber unhas ganas de apostar por facer cousas e de sair fora, non? No meu caso, como digo, a min encántame poder levar a música galega por todo o mundo e viaxar, non? E non fai falta que nadie me axude para facelo, non? Buscamos a vida e por aí seguiremos indo. Bueno, non sei se, Carlos, ti queres apuntar algo, se non, son as 9:15, eu creo que podemos ir dando paso aos nosos seguintes expertos na materia. Eu creo que lle podemos ir dando entrada. Baiuca, bueno, Carlos, ti queres apuntar a ese nada antes de despedir a Baiuca? Bueno, pois que encántame ver que Baiuca ten as ideas clarísimas. Creo que estamos todos no mesmo equipo. É certo que en ocasións hai que plantarse. Cando eu saquei a Irmandade das Estrelas hai 25 anos, pois decidimos non participar no Xacobeo. Naquel Xacobeo 99. Decidimos non participar, porque tiñamos a sensación de que estaban a darnos as migallas, ¿no? De que era un tratamento moi inegal, como dirían os franceses, para a nosa música e para os grupos que viñan de outros lugares. Creo que era unha especie de zasca así a galaica. Decidimos non participar. Entón, bueno, eses longos camiños, facer eso é algo que facía Ricardo Portela, cando ele consideraba que o gaiteiro era maltratado no anuncio dunha festa ou dun concerto, directamente facía plantón a la torera. O sea, Ricardo Portela daba media volta se ele vía que a orquesta levaba o nome máis grande que o gaiteiro. E, bueno, esos son conquistas, pouco a pouco, conquistas complicadas, porque, bueno, a música tradicional é unha música especial, unha música, eu sempre digo, é como unha flor moi sensible, ¿no? Que seguramente, pues sí, non está nos circuitos convencionais, non está no mainstream, non sae na televisión, prácticamente. Entón, bueno, pues creo que hai unha certa épica, moito romanticismo detrás de todos eses xigantes que nos precederon, non? Dende, pues, os nosos gaiteiros, as nosas pandereteiras, dende Faustino Santalices, Perfecto Feijóo, Manuel Villanueva, Milladoiro, todos. Somos unha cadea, creo que o que temos hoxe, pues, é gracias a todo ese traballo colectivo. E, bueno, son realmente feliz, insisto unha vez máis, de ver que, pues, que Baiuca, que existes, que eres galego, que estás a facelo tan ben e que, ademais, que aceptases esta colaboración que creo que deu este resultado tan bonito. De verdad que son moi orgulloso e espero que fagamos moitas cousas xuntos. Pois seguro que sí. O próximo vai a ser este concerto meu na Coruña, que vou a contar con Carlos. Nada, outra vez darche as grazas porque me chamaras e porque para min era tamén un soño, ¿no? Poder facer música con dos artistas e dos músicos que máis admiro neste país. Tamén moitísimas grazas a vos, Borxa, por todo o que facedes dende Orgullo Galego. Antes falábamos de esa forza colectiva que precisamos moitas veces e creo que o vosso traballo é mostra de que se poden lograr grandes cousas e que nada, cando me necesitedes aquí estou. Moitísimas grazas aos dous, de verdad. Pois nada, moitas grazas a ti, parabéns polo tema, e nada, deixámoste que sigas fora de directo este directo e vamos a ir dando paso xa aos nosos seguintes convidados. Moitas grazas. Veña, ata logo. Chao, Alex.